O suceso producíase ao redor das 2 desta tarde na estrada comarcal a C550, á altura da parroquia Murada de Esteiro. Por causas polo de agora descoñecidas, 2 vehículos colidiron frontolateralmente. Un deles, despois do impacto, volcou contra un pendello existente a carón da vía, quedando o condutor atrapado no seu interior. Alertados polo 112 ata o lugar do sinistro, desprazáronse efectivos do GES de Muros e posteriormente do Parque Comarcal de Bombeiros de Cee, xa que foi necesaria a súa escarceración. Foi complicada porque fui el solo contra unha salida de vía contra algo duro e mellor debía de vir algo, supónse que ven a bastante velocidade. Estaba complicado porque para evitar males menores fixose as maniobras máis lentas e intentar evitar que tivera máis daños. A vítima, un veciño de Abelleira de 38 anos, foi auxiliada por persoal médico do 061 e tamén do Centro de Saúde de Esteiro, para posteriormente ser evacuado no helicóptero do 061 ao Hospital de Santiago, con múltiples fracturas. O condutor do outro vehículo, tamén veciño da localidade, duns 70 anos, resultou ferido leve. Nos arredores do lugar do accidente congregáronse tamén numerosos veciños e curiosos, alarmados pola aparatosidade do accidente. Sentimos estruendo, non vi máis, sentimos tapetando, pero nada. Eu creio que era un camión, que chocara contra unha casa ou contra algo. E mirei que non vi nada, no lado deste, non vi, pero de repente se sentí que pasou, que pasou. Muro e todo. Tamén participaron no operativo de emerxencias, Policía Local, Garda Civil, Tráfico e Atestados. A consecuencia do accidente, un dos carrís da estrada estivo cortado ao tráfico, mentres se procedeu á retirada dos vehículos e tamén á limpeza da vía. Unha intervención que se deu por concluída ao redor das 5 desta tarde.